E atendede agora porque todas as miradas están postas en Rianxo. Mañá tería que comezar ali a súa famosa Festa da Xouba, pero ollo porque falta produto. Din que a que lles entra non é suficiente, sobre todo que non dá a talla, que é de tamaño pequeno. Por iso está en vilo esa famosísima degustación que tería que ter lugar o vindeiro 25 de xullo. Atendede porque a comisión dio claro, se non requiren o mínimo, se non conseguen capturar o mínimo de xouba que está entre 250 e 300 kilos, non están dispostos a ofrecer peixe foráneo. Así que nós facémonos hoxe a gran pregunta: periga ou non periga a Festa da Xouba que vai comezar mañá en Rianxo, Antonio? E a gran pregunta do día, non sabemos se vai haber ou non esa Festa da Xouba, por iso mandamos ao noso compañeiro Emilio Guillín para que nos poida sacar de dúbidas. Sen sacardes a vista do mar, Miguel Iglesias, patrón maior da Confraría Virxe do Carme de Rianxo, porque non hai xouba a horas de que comece a Festa da Xouba. Sí, a verdad que estes días se foron mostrear para ver se collían algunha, a verdad que non apareceu este ano ainda por hora. Estamos mañán é o inicio da festa e a verdad que non vemos moita cartelería. Ojalá houbera sobre 150 kilos para poder facer o que é a festa, que é máis ou menos a cantidad de xouba que necesitaríamos, pero que non hai nin eso, a verdad. Neste lugar do Campo da Riba, aquí moi pegado á capela e ao concello, onde se montan as carpas para a degustación desa xouba. Non están, da mesma maneira que tampouco está ese peixe que se exalta. A ver que opina a xente. Algo haberá, o sea, a cantidade xusta terémola. Ti pensas que para facer algo de festa vai haber? Sí, a me festa aquí sempre hai. Para a xente que de aquí se celebra todos os anos e non hai produto, pois non sei que farán. Pues hombre, si no hay xouba y es la fiesta de la xouba, no tiene mucho sentido hacerla, ¿no? Que hagan otra jornada gastronómica de otra cosa, algo así de la empanada, por ejemplo. Se hai, e se non hai, pois, ou poño un mexillón ou poño outra cousa. Xa pasara fai sobre 3-4 anos, máis ou menos, que se tuvera que anular a festa polo mismo motivo. Son anos que hai así, ao mellor retrasas un pouco, ao mellor igual que de cara ao mes que ven xa volva a aparecer a xouba. Nós colaboramos co tema da marca, porque a marca da xouba de Rianxo é da Cofradía de Rianxo. A nivel de cofradía, o ideal sería trasladala a outra fecha. Hai xouba moi pequeniña que ainda non dá a talla, e ao mellor de cara ao mes que ven, si podría dar a talla, podría facer o que é a festa da xouba. Por min van. Eu vou disfrutar o mismo agora que en setembro ou que en outubro. Está ben a fecha na que está, pero bueno, se podemos avanzar a sí. O que pasa cando haxe oferta, mellor non estamos os turistas, non? Claro, pero bueno, al final el turismo, aunque no sea turismo de fuera, habrá turismo que gente que venga de las zonas de alrededor al pueblo, ¿no? Para comer sempre hai xente. Exactamente, claro. Logo que tendes claro, porque hai quen poida pensar, bueno, pois se non hai xouba de Rianxo, pois que veña xouba de outro sitio ainda que non sexa moi lonxe, pero parece un contrasentido. No, eso non se vai facer porque temos unha marca que a cal estamos traballando e intentando revalorizar o produto, e o que non vamos a permitir é que veña outro produto de fora a reemplazar o noso, témolo claro. O canto é poder comer xouba e facer a festa cando cadre. Importante é a xouba. Miguel, miramos ao mar nesa última esperanza que non sei se atendes. Vai ser moi complicado que aparezca a xouba, pero bueno, hoxe a noite van darlle unha última intentona para ver se se pode coller unha pequena cantidade, pero bueno, a verdad que é complicado.